O Chicle podería estar vivindo os seus últimos días no cárcere da Lama, en Pontevedra. A dirección da prisión vén de solicitar o seu traslado, aludindo a motivos de seguridade do prendido, ou non dispor as instalacións de módulo de illamento. As dúas opcións que se barallan nestes momentos son as de Estremera, en Madrid, ou a de Salamanca, que si contan con este tipo de dependencias especiais para presos. De aprobarse este traslado, unha decisión que debería tomar nos próximos días o titular do xulgado número 1 de Ribeira, que é quen instrúe o caso pola desaparición e morte de Diana Quer, sería o segundo cambio de prisión para o Chicle, que aludindo tamén a motivos de seguridade, foi desprazado de Teixeiro á Lama. Pola contra, o seu traslado a Madrid ou Salamanca alonxaríao tamén da súa familia, principalmente da súa muller e da súa filla, as dúas únicas persoas que acudiron a visitalo ata de agora ao cárcere. Outro problema é que, cando se celebre o xuízo, obrigaría a ter que desplazalo ata Ribeira para acudir ao xulgado, co conseguinte inconvinte. A última palabra ten o xuíz instrutor Félix Isaac Alonso, que será quen teña que decidir.